Estábamos comentando antes que valía sobre 40.000 euros, non? Por aí, Só a 30, batea. só a batea, 40.000 euros. 40.000 euros é o que cobran os 500 mariscadores en un mes, eh? Y eso es lo que cuesta la batea. Eso que costa batea, e ahora, claro. O que Pero, costa a oye, pero... batea, pero bueno, a ver, o a batea, o gasto é moitísimo máis elevado, porque a batea ten detrás un proxecto, quinta que un proxecto opaco, hai un proxecto, houve xente que traballou aí, hai unha empresa que move camións, hai unhas gaiolas que houve que fabricar expresamente, caixas que houve que fabricar expresamente, é dicir, a empresa de transportes, barcos para levar, vixilancia, todo eso costa, hai que pagar salarios e manter toda esa estructura. Hai que facer unha serie de análisis a maiores do Intecmar, a parte dos que se fan nas rías, porque hai que facer análisis dúas análises a semana desa marisco que está na batea, pero todo eso se fai sin ter en conta aos que van a levar o marisco a batea, que son as cofradías. Desas cofradías se lles pediu repetidamente que querían saber como iba o proceso, que o que se iba a facer, a resposta da consellería sempre foi o silencio. Normalmente o que fan é, non, Experimental, non contestar. Non, experimental. non, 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 silencio, non, silencio absoluto, nin contestaron. Convocaron inicialmente o 30 de xullo para decir que iba a funcionar o 1 de agosto, a conselleira foi dando roldas de prensa por toda a costa, dicindo que os problemas da zona C estaban rematados, porque a partir do 1 de agosto iba a funcionar a batea, cando ni siquiera había batea. Total, en agosto non funcionou porque non había batea, Sí. físicamente non existía. Eso sí, a Voz de Galicia todos os días decía as maravillas da batea, que non existía. Houve un largo período de silencio, a pesar das nosas preguntas, e o 30 de decembro, o último día hábil do ano 2011, nos convocan as cofradías, en este caso a Ferrol, Barallobre e Mugardo, nos convocan na delegación aquí en Ferrol e nos informan que a partir do día 9 vai funcionar a batea. E nos din barbaridades como que o marisco ten que estar na batea, ten que estar nas lonxas antes das 11:30, incluído o marisco a pé. Bueno, me quedo a sombra e digo, bueno, e vos sodes da Consellería do Mar, e vos non sabedes que as boas mareas son tarde, as cansadas mareas vivas son as 11:30, 12, 1, que coñan as mulleres berberecho, porque se a marea está arriba, se lo pode coñer berberecho. Non pode coñer a meixa bosa, nin a meixa fina, que collen. Vos sodes, ah, claro, pois entón hai que poñelo máis tarde. Pero, é que cousas tan simples como esa, preguntalas, que non é que as cofreas non queran colaborar. Puxeron a bater onde lles dou a gana, e o resultado que obtuveron é o que non é que supera eu porque fora biólogo ou el porque non era tamén no mar, sino que sabía toda a xente que traballa no mar que aí había un problema de circulación era un de buen agua. Sitio. E a batea non depurou. Hoxe por primeira vez nos informan que o marisco que se meteu o día 9, o que sobreviviu, porque non sobreviviu todo, o marisco que se puxo ali o día 9, pois xa está depurado. Despois de 22 días, porque o análisis foi collido o día 30. Despois de 21 días. Nunha depuradora normal, eso son 24 horas. Aí tardou 22 días. Despois de que a conselleira dixera que se iba a depurar 24 horas, logo iban ser 2 días, logo 5, logo unha semana... O sea, que ha sido un fracaso. Sí, total. O peor de todo total, eso... Total, eu penso que foi se tiraron os cartos tantamente. O peor de todo eso que hai 8 toneladas de marisco. O lógico que... 8 toneladas. Sí, 8 toneladas de marisco, que a precio de mercado normal, ponlle... 5 euros. Ponlle xa, no cinco, o precio do mercado normal, tendo en conta que hai a meixa fina, vamos a ponlle que foran 10 euros. 10 euros. Pero xa ponlle que foran solo 5. Que foran solo 5. 8.000 kilos son 40.000 euros. 40.000 euros tirados. Tirados. Máis os 40.000 da batea. Máis os 40 da batea. Máis todo o que levan gastado. Entre la batea, en a decada... E colocarle a los camiones... Entonces, a solución que dan por parte da Consellera do Mar é que van traer outra batea máis. Pero si ya no funcionó una, ¿para qué van a poner otra? ¿Para multiplicar el gasto? Van a buscar una nueva ubicación. Ah, van a buscar una nueva ubicación. En este caso, eu estaba en la reunión y sí es verdad que lle preguntaron a las cofradías, pediron consello de dónde sería mejor ubicada. En este caso, pero después de tirar 40.000 euros... Claro, o problema calé. O problema é que hai reunións de técnicos onde ven xente da consellería que son técnicos e escoitan e falan e fan propostas e apuntan. Pero logo deciden, non eles, deciden os cargos políticos que deciden a batea se pon aí e se fai así. As consecuencias de decisións que non teñen en conta as características peculiares da ría de Ferrol, porque eu vin, ainda hai 2 días, só hai tres días en concreto, a conselleira estaba dicindo que as características oceanográficas da zona de Aldán, onde está a batea de Aldán e a de Ferrol, son equivalentes. Eso é mentira. Non son, non teñen nada que ver. Non teñen nada que ver. E o problema da non depuración é que o marisco estaba mal manipulado e roto. Eso tamén é mentira. Porque aquel depurador sabe que se hai marisco roto, pode matar o marisco, pero non impide a depuración. Entón, estaban achacando a culpa de que ese marisco non depurara aos mariscadores.
Os únicos responsables disto son os da Consellería. É a mala ubicación da batea. É que eu penso que é para non pagar o que decían, o 10% da mortalidade que se comprometía a Xunta a pagar en caso de que houbera un 10% máis de que o máis, o 10% de que máis que incrementarase máis dun 10% a mortalidade da batea se facía cargo a Xunta, e o que quere facer era pasarlle a pelota dicindo que son os mariscos, os propios mariscadores que teñen culpa de que non se depure o marisco que é na batea. Ou senón que non quere facer a eses pagos, seguro. Me queda unha cousa que para mí é fundamental. Todo isto de como funciona, non funciona, deixa funcionar. O problema da batea é que non é unha solución. O problema da batea non só non é unha solución, senón que empeora a situación xeral. Por o seguinte, non é unha solución porque non vai evitar o problema da zona C. O problema da zona C non temos máis solución que o que falamos antes, construir as depuradoras. E depurar, e limpiar. Entón, se eu fago a batea, non soluciono eso. E ademais, o mensaxe que se transmite é non teñades prisa que o marisco xa se amaña con isto. Pero é que logo hai un problema grave, que o Banco Marisqueiro das Pías, igual que o resto dos bancos, pero especialmente o das Pías, se non se fan traballos de mantenimento e de recuperación que estuvieron facendo os mariscadores durante estes anos, ese banco se vai acabar perdendo totalmente. De maneira que hoxe vai poder sacar o marisco, pero se seguimos así un par de anos ou tres, é que xa non vai haber banco marisqueiro. E creo que xa non vai necesitar nada, porque non vai haber banco. Se nos miramos a curva de producción, vemos que, gracias ao traballo de mariscadores, desde hai tres anos, a producción no Banco Marisqueiro das Pías se foi recuperando. Pouco a pouco se foi recuperando. Este ano, o banco, antes de falar, un 30% e pico, 40%, pero que chegamos a estar prácticamente nun 20% do banco. Bueno, pois ese porcentaxe de banco que se recuperou foi gracias aos traballos mariscadores. Traballos que, nun principio, non eran moi eficaces, pero se foron mellorando en colaboración entre os técnicos da Consellería, técnicos das cofradías que íbamos ali, propoñíamos, mariñeiros que iban probando a eficacia das medidas tomadas, e ao final, pues, realizando arados, mellorando a forma de limpar o mexillón, incluso unha pequena zona que se botou a area por parte da Consellería. Hai que reconocer que ten este tempo tamén, por parte da Consellería, especialmente dos técnicos da Consellería, hubo colaboración para a recuperación dese banco. Se efectivizou no máximo posible o traballo e se conseguiu recuperar unha parte importante do banco. Pero chegamos ao ano 2011, se lles cruza o cable e se acabou. Batea. Para poñer un exemplo, imagínate que ti plantas unha leira de patacas durante 2 anos e un día non a plantas, ou durante 3 anos seguidos non a plantas. Ti, a partir de aí, tens que facer un proceso de regeneración da terra para volver outra vez a plantar patacas. Que era máis barato? Pois máis barato sería seguir facendo a regeneración durante todo ese tempo, ainda que non plantes nada, non se poida recoller. Porque dese xeito que fase é impedir que se compacte o fondo marino e que as ameixas poidan enraizar dentro do sustrato. Sí, sí. E en este momento encontráis que son lo suficientemente beligerantes, por exemplo, porque hemos dejado al margen, os habéis dado cuenta, al ayuntamiento, porque non tenía mucha competencia, pero aquí sí que tiene unha gran labor, que es la de reivindicar todo esto. E a de exigir que ese colector, que dá a sensación de que o colector, sin o colector non podemos facer nada. E sin o colector non hablamos para nada. Non se teña que involucrar máis o ayuntamiento en este momento. Mais ainda o propio Concello de Ferrol, porque vai dentro dos seus administrados, teria que encabezar as reivindicacións para o saneamento da ría. Porque aquí eu dixo que se organiza un lío, un tomate impresionante, e con el tema de lo de la ranita, cosa que me parece bien, porque yo creo que, bueno, la estación esa de tormenta, pues seguramente tenían un sitio para una cosa mona, encima que te pongan ahí el tanque de tormenta y es el colmo. O sea, que eso estuvo bien. Pero es que el colector es fundamental. Por lo que estáis diciendo vosotros, si no se hace el colector, non hai nada que hacer. O problema grave da ranita é que xa sabían o Concello anterior, o Goberno Municipal anterior, non os que están agora, que non digo que o faga mellor, pero o Goberno Municipal anterior xa sabía que senta que estaba aí e deixou facer. E lo deixou facer, tranquilo. E deixou facer, hasta que, claro, cando van a empezar a